A Garda Civil de Tibo Enchantada dous cidadáns de nacionalidade romanesa de 18 e 22 anos de idade como supostos autores dun delito de roubo con forza nas cousas cometido no punto limpo desta localidade. Tras romper o muro das instalacións, os presuntos autores levaron varias baterías de pastores eléctricos e televisión de pantalla plana. Todo o material foi localizado no interior dunha furgoneta da súa propiedade. As persoas detidas foron postas a disposición xudicial. Por outra banda, a Garda Civil tamén ven de imputar en calidade de investigado a un veciño de Taboada de 28 anos de idade como a suposto autor de outro delito de furto, neste caso dun vehículo. Os feitos ocorreron o 25 de outubro e polos danos ocasionados neste automóvil nun accidente de circulación na Nacional 540 tamén se investiga a este cidadán.